Reclamar igualdade de oportunidades pro pobo xitano e visibilizar o antixitanismo que aínda se atopa en diversos eidos sociais e a reclamación que hoxe se fixo ir dende a Casa da Luz de Pontevedra co gallo do Día Internacional do Pobo Xitano. La reivindicación es que tengamos los mismos derechos. Hay antigitanismo, entonces nosotros queremos reivindicar que al final queremos las mismas cosas que pueden querer cualquier otra persona: trabajo, dignidad, derechos, educación, y siempre, bueno, pues somos un pueblo que ha sido perseguido, marginado. Entonces nosotros queremos reivindicar ser ciudadanos de pleno derecho, como siempre digo. O acto conmemorativo comezou co despregamento da bandeira xitana do balcón do edificio municipal. Despois, os participantes leron un manifesto coas súas demandas, facendo especial fincapé na discriminación que aínda se atopan no mundo laboral. Sobre todo en el trabajo, ¿vale? Cuando vas a una entrevista de trabajo, sí que nos tienen dicho el tema de Jiménez o Montoya ya es un rechazo, ¿vale? Ya no dan a las personas la oportunidad de conocerlas. Directamente ya son discriminados por el simple hecho de llevar Jiménez o Montoya. Pola súa banda, o alcalde recordou que en Pontevedra o Concello conmemora o Día Internacional do Pobo Xitano dende o ano 2017, unha acción que foi pioneira a nivel estatal. E nós apostamos en Pontevedra por unha sociedade máis xusta, máis solidaria, máis diversa, en onde todo o mundo teña igualdade de oportunidades, e isto é un claro exemplo de colaboración que queremos seguir mantendo no futuro. Fernández Lores tamén puxo en valor o traballo conxunto que o Concello realiza coa Fundación Secretariado Xitano dende a súa implantación na cidade no ano 2001. Unha relación que se materializa a través de convenios anuais enfocados principalmente na formación.